vermello nas serras de Cádiz ou Málaga, onde poden caer máis de 200 litros por metro cadrado en tan só 24 horas. Mañá, xoves, esa villa seguirá aberta, con chuvias na metade norte e oeste da península, ademais con fortes refachos de vento. O temporal está claro, estámolo a contar en directo, non dá tregua e as consecuencias tampouco cesan. Outra delas está a arrasar co berberecho, por exemplo, en Noia. Queremos estar coas mariscadoras e mariscadores porque esfumouse a esperanza de reabrir a campaña dentro dun mes e non saben cando poderán volver ao traballo, non, Óscar? Por qué? Correcto, Bernardo. Efectivamente, non saben agora mesmo cando poderán volver ao traballo porque mirade a situación que temos. Estamos sobre as cunchas destes berberechos que están chegando estes días mortos aquí á praia. María Ángeles, agora mesmo o que queremos saber, o que queremos preguntar, estades moi tristes por esta situación, dicíasme agora. Hombre, claro, nós estamos moi desolados, moi tristes, porque vemos que isto que non millora, os temporales siguen estando, dannos moi mal tempo aínda para días, e isto vai en contra, moi en contra. O marisco sufre moitísimo, non ten salinidade, da vida que nós estamos parados desde diciembre. Claro, porque é pola salinidade, non é por tanta choiva que está caendo. Exacto, moita chuvia e aparte o temporal, claro, a marea baixa e arrastra, cando volve a subir, arrastra o marisco. Non está todo, pero moito queda a ras da area e despois non se dá enterrado. Entonces sufre moitísimo tamén. Esa imaxe que temos das praias completamente cheas, é moitísima a cantidade de berberecho. Sí, a ver, é porque o berberecho xa non está con moita forza. E logo por que non ten esa forza agora, María Ángeles? Bueno, neste momento é polo mal tempo, o sea, pola chuvia, quero dicir, pola salinidade, está como enfermo, está débil, entonces non se dá enterrado. Pero, bueno, a verdade sí que o noso marisco últimamente será a raíz de da agua, das contaminacións, de todo algo. Está un poquinho máis débil. Está máis frouxo. Máis floxo, sí. Notádelo máis frouxo? Sí, máis floxo. Non é un marisco fuerte como antes, un marisco duro, está máis... É que me contabas que antes, claro, que ti recollías capachos enteiros, son e que incluso que as veteranas recollían capachos enteiros e que agora vedes que vai a estar complicado, verdade? Eso de capachos enteiros, ojalá recuperalos. Que fora xa dentro de 2 días. Esperemos que sí, esperemos que poidan abrir canto antes posible esta temporada do berberecho. De momento, segue a situación así. Temos a praia chea de cuncha de berberechos, compañeiros. Pois unha imaxe tremenda, grazas, Óscar, que se produce na costa.